Hola a todos e todas. Alguma vez pensastes como é posible organizar a millóns e millóns de persoas? Pois hoxe imos descubrir os segredos para facelo, fixándonos en España e, sobre todo, aquí, na nosa terra, en Galicia. Imos converternos en detectives e usar as mesmas ferramentas que os expertos. Preparados? Esa é a gran pregunta. Ao principio pode parecer un crebacabezas xigante, verdade? Pero non vos preocupedes, que hoxe imos resolver este misterio xuntos. Veredes que, con un par de pistas, todas as pezas encaixan. E para resolver cualquiera misterio, como vos detectives, que necesitamos? Pois ferramentas. Así que imos aló, a descubrir a primeira pista para entender como funciona a poboación. A nosa primeira ferramenta chámase crecimento natural. O nome pode soar complicado, pero é super fácil. Simplemente collemos o número de bebés que nacen e restámoslle o número de persoas que falecen. Si nacen máis dos que morren, o resultado é positivo. Xenial. Si ao revés, pois o resultado é negativo. Mirade un exemplo real do ano 2020 en España. Naceron máis de 338.000 persoas, pero ollo, faleceron casi 502.000. Se facemos a resta, o resultado é un número negativo. Isto quere decir que se só contamos isto, a población de España baixou. Pero a historia non acaba aquí, porque claro, a xente móvese dun sitio a outro. Para ter a foto completa necesitamos a segunda ferramenta, o crecimento real. Aquí a conta de antes sumamoslle a xente que ven vivir doutros países, a emigración, e restámoslle a que marcha, a emigración. E aquí ven o interesante. A pesar de que o crecemento natural era negativo, chegaron a España máis de 465.000 persoas. E aínda que tamén marcharon outras, al final de todo, a conta saíu positiva. Así que a poboación total de España, en realidade, medrou nese ano. Curioso, verdade? Moi ben, imos coa seguinte ferramenta, a densidade de poboación. Imaginade unha festa. Se hai moita xente nunha habitación pequena, está moi densa, non si? Pois isto é o mesmo, pero cun país. Collemos todos os habitantes e dividímolos polo espazo que teñen, polos kilómetros cadrados. E que tal por Galicia? Pois mirade, a nosa densidade é de 91 habitantes por cada kilómetro cadrado. E sabedes que? É case a mesma cifra que a media de toda España. Así que, nin vivimos uns enriba dos outros, nin estamos completamente sós. Digamos que estamos nun termo medio. Perfecto. Xa sabemos contar a poboación e ver como se reparte. Agora, imos organizala dunha maneira diferente, segundo a súa relación co traballo. Básicamente, hai dos grandes grupos. Por un lado, a poboación activa. Aquí está a xente en idade de traballar que ten un emprego ou que o está buscando. E no outro lado, a poboación non activa. Aquí están, por exemplo, os estudiantes, a xente xubilada ou as persoas que cuidan da familia na casa. E dentro da poboación activa, facemos outra pequena división. A xente ocupada, que é a que ten un traballo e cobra por el, e a non ocupada, que son as persoas que están no paro ou buscando o seu primeiro emprego. Vedes que fácil? Sabedes que os números tamén contan historias, pois imos viaxar un pouco no tempo coa nosa máquina de cifras para ver como cambiou a poboación en España. Fixádevos nisto porque é un cambio espectacular. Nos anos 60, as familias tiñan de media casi 3 fillos. 3. E hoxe, pois a media de pouco máis dun. É un cambio brutal que transformou por completo a nosa sociedade. E outra cousa fantástica. Vivimos moitísimo máis tempo. Imaginade, en 1960 a esperanza de vida andaba polos 67 anos para os homes e 72 para as mulleres. E hoxe, os homes superan de media os 80 anos e as mulleres chegan aos 85. Gañamos máis de 10 anos de vida. Iso é unha noticia boísima. A nosa historia recente é unha historia de facer e desfacer maletas. Nos anos 70, moita xente do campo marchou á cidade buscando oportunidades. É o famoso éxodo rural. Despois, dende os anos 90, foi España a que recibiu moita xente de outros países. E máis recentemente, coa crise de 2008, tocoulles a moitos españois facer a maleta para marchar fora. Sempre en movemento. Moi ben, xa somos casi expertos en poboación a nivel de España. Pero é a nosa casa. Que pasa en Galicia? Pois imos poñer agora a lupa sobre a nosa terra. A ver, que din os números de Galicia? Primeiro, que somos a quinta comunidade con máis gente, case 2.700.000 habitantes. Non está nada mal. Pero, aquí ven o dato clave. Tanto o crecimento natural como o real son negativos. E iso que significa? Pois, falando claro, que cada ano a poboación de Galicia baixa un poquillo.
Ya hai outra cousa moi curiosa. A xente en Galicia non está repartida por igual. É como se a maioría decidise vivir nunha parte do mapa, deixando outras zonas case baleras. É moi claro. Casi toda a poboación galega vive pegada ao mar nesa francha que chamamos o Eixe Atlántico, que vai dende Ferrol ata Vigo. E que pasa con o interior? Pois as zonas de montaña, de Lugo e Ourense están cada vez máis despoboadas, e casi como unha Galicia de dúas velocidades. Entón, despois de ver todo isto, unha poboación que baixa, que cada vez ten máis idade e que se concentra toda na costa, parémonos a pensar un segundo. Como será a Galicia do futuro? É unha pregunta importante, non credes? Aí queda iso para que o pensemos.